O Sergas realizou hoxe un cribado na nosa comarca con inscripción voluntaria para mozos entre os 16 e os 35 anos. O Concello de Avión implementa un novo servizo de comunicación de incidencias a través dunha aplicación móvil. A Área de Cultura do Carballiño presentou esta mañá o Festival de Habaneras, evento que se vai a celebrar o sábado día 31 de xullo. Dous rapaces do Club Ciclista Carballiño representaron a selección galega no Campeonato de España en Madrid. Que tal? Moi boa noite a todos. Esta tarde o Sergas realizaba un cribado na comarca do Carballiño para coñecer se hai casos asintomáticos entre mozos de 16 a 35 anos e realízase ante o incremento tan alto de casos que se deron neste mes de xullo. A situación de novos contaxios na comarca do Carballiño preocupa ás autoridades sanitarias. Un único concello está libre de COVID e os demais medraron exponencialmente na última semana. Para os mozos de entre 16 e 35 anos que viven nos concellos da comarca do Carballiño e tamén no concello de Avión, hoxe pola tarde no pabillón polideportivo Paco Chao realizouse un cribado voluntario para que se completaron as 3.000 plazas convocadas a maiores polo Sergas. Bueno, pues hoy hemos venido aquí a hacer este cribado en el Carballiño porque bueno, ha habido un aumento de la incidencia en toda esta zona, sobre todo se ha detectado un aumento en la población joven, pues de 16 a 40 años, y es la población pues, que hoy está invitada a venir. Hay un porcentaje que ha podido autoinscribirse en la página web y otros pues, que vienen pues, aleatoriamente. Bueno, non sei se, segundo a experiencia destes últimos cribados en Ourense, Barbadás, por exemplo, a xente desta franxa idaria anímase a participar ou é un pouco máis complexo? Bueno, es un poquito más complicado. La verdad es que es el grupo donde notamos que tenemos una peor asistencia. Pues no sé, a lo mejor está también motivado porque hay mucha gente que no está aquí, sigue figurando aquí como empadronado tal, pero pues están trabajando fuera y a lo mejor pues hay gente que no quiere venir. Entonces por eso un poco animamos a todo aquel que venga y si no, pues que cuando vuelva a haber otro cribado que se autoinscriba, que son solo 10 minutos y que es una contribución muy importante para frenar de una vez por todas esta pandemia del COVID-19. Os últimos cribados realizados na cidade de Ourense e Barbadás deixaban resultados preocupantes coa detección de 40, 51 e 23 positivos respectivamente nos tres que se realizaron. Para o de hoxe, seguindo con esta trayectoria, agárdase que sí haxa positivos en COVID. Bueno, yo creo que a lo mejor pues quizás pues la liberación un poco de las restricciones que hemos tenido pues, en el último mes, el ocio nocturno y si no, ya no en locales, ¿no? Pues sino pues bueno, las imágenes que hemos visto, ¿no? de botellones, de no respetar las medidas básicas de mascarilla y bueno, y probablemente sea eso, ¿no? Bueno, quizás algunha expectativa do resultado que pode haber hoxe aquí? Bueno, pues un poco viendo lo que hemos encontrado en estos cribados que estamos haciendo en población joven, pues esperamos encontrar positivos. E actualizamos agora os datos do coronavirus nos concellos da nosa contorna. Hoxe o Carballiño continuou subindo o número de casos activos ata os 96. No Ribeiro, o concello de Ribadavia segue estable con 26 casos positivos, pero Avión xa o supera, ascendendo hoxe ata os 31. Lembramos que únicamente hai dous concellos entre estas dúas comarcas que continúan libres de COVID. Segundo a última actualización do Sergas sobre os casos activos por COVID na nosa contorna, a comarca do Carballiño suma hoxe 145 contaxiados, son 8 máis ca onte. O concello do Carballiño presenta hoxe 96 casos activos, son 4 máis que nesta fin de semana. Boborás sobe un caso ata os 13 contaxiados, Beariz sobe 2 casos ata os 10 positivos, mesma cifra que Maside. O Irixo mantén 7 casos, San Cristobo de
Cea conta con 4 casos e Piñor suma un ata os 3 positivos. San Amaro conta con 2 casos. Punxín é o único concello libre de COVID na comarca do Carballiño. E na do Ribeiro a situación hoxe é moi variada. Ribadavia mantén os 26 casos activos que tiña onte, pero Avión sobe ata os 31 casos, son 5 máis ca onte, cun aumento moi pronunciado nos últimos días. Leiro e Carballeda de Avia teñen 7 casos activos, Arnoia mantén 4 casos e Cenlle 3. Cortegada e Beade manteñen 2 casos e Melón un único contaxiado. Castrelo de Miño é o único concello libre neste caso que non ten ningún caso de coronavirus. Todos os concellos destas dúas comarcas, salvo Ribadavia e o Carballiño, están no nivel medio baixo de restricións polo de agora. Galicia segue cos contaxios a alza con máis dun milleiro de novos positivos nunha única xornada. A área sanitaria de Ourense hoxe reduce a presión nas unidades de cuidados intensivos, pero seguen a aumentar os ingresos nas prantas dos hospitais. A comunidade galega rexistrou hoxe 1.008 contaxios, un ritmo de novos positivos que se mantén na mesma liña alta dos últimos días. O número de casos activos de coronavirus en Galicia ascende hoxe aos 12.037, unha cifra que crece en máis dun milleiro de casos nunha única xornada. Do total de pacientes positivos en Galicia, 21 permanecen nas unidades de cuidados intensivos e hai 11 máis nas unidades de hospitalización en planta, ata os 128. A área sanitaria de Ourense, Verín e o Barco de Valdeorras rexistrou hoxe 89 contaxios novos. Restando as altas, os casos totais subiron ata os 2.086 casos activos totais. Os hospitais hoxe presentan un ascenso de ingresos. Contamos con 21 persoas máis hospitalizadas en planta entre os 3 hospitais da provincia ata as 36, pero pola outra banda temos un descenso da presión nas unidades de cuidados intensivos. Hai 2 persoas menos ingresadas, temos únicamente 2 agora mesmo. O Comité Clínico reúnese unha vez máis esta tarde de martes para valorar a evolución da pandemia do coronavirus na nosa comunidade e tamén a situación dos concellos con máis contaxios. Está previsto que aumenten as restricións neses concellos e tamén o uso da máscara. O Comité Clínico de Expertos da Xunta de Galicia reuníase esta tarde, como cada martes, para valorar as posibles restricións ante o incremento de casos en Galicia. Os expertos proporán un endurecemento do uso da máscara para intentar poñer freo á variante Delta. Ademais, hoxe avanzou o presidente da Xunta que cada vez será máis necesaria a petición de test negativo para acceder a bares e restaurantes nos concellos co nivel máis alto de restricións. Por outra banda, a situación de Ourense cidade, co incremento dos últimos días, podería poñela no punto de mira ante un ascenso de restricións a nivel alto. O Carballiño e Avión tamén poderían enfrontarse a novas restricións sanitarias. En outro orde de cousas, Feijóo destaca a contribución da Xunta de Galicia na intermodal de Ourense e insta o Goberno central a acometer as reformas necesarias na estación de tren para completar así a porta de entrada do AVE a Galicia. O xefe do Goberno galego, Alberto Núñez Feijóo, destacou hoxe a contribución da Xunta á intermodal de Ourense e instou o Goberno central a acometer a reforma da estación de tren para completar o que será a porta de entrada do AVE a Galicia. Cun investimento da Xunta de 9 millóns de euros, Feijóo subliñou que a Administración Autonómica puxo fin á primeira fase da intermodal ourensá, consistente na terminal de autobuses, a praza e o aparcamento con 300 espazos. O xefe da Administración Autonómica aproveitou o acto para reclamar unha vez máis ao Executivo Central a promoción da nova estación do AVE na cidade e dende Ourense seguir avanzando na modernización dos ferrocarrís a Lugo, a Vigo e a Ferrol. E como representante ordinario do Estado en Galicia, pido que se cumplan os compromisos da Administración Central en Galicia. Esta estación de AVE está comprometida en o ano 2016. A Xunta de Galicia cumpliu todo o que naquel convenio entre a Administración Central, Concello
E Xunta se concretou. O que falta por cumplir é a execución da estación do ferrocarril do AVE de entrada en Galicia, que é o AVE de Ourense. Acaba de tomar posesión unha nova ministra no Ministerio de Transportes. Volverei a reiterarlle a ministra o mismo que lle reiterei ao ministro Ábalos nas reunións que tivemos de coordinación. Ourense tiña que ter unha estación de ferrocarril en plena execución desde fai anos. E no capítulo de sucesos, a Garda Civil do Carballiño tomou declaración a 2 veciños por varios robos nunha nave de Celanova. A Garda Civil do Carballiño tomou declaración como investigados a 2 veciños do municipio de 48 e 28 anos, como presuntos autores dun delito de roubo ocorrido nun almacén de Freixo Celanova, onde entre o 10 e o 19 de maio incantáronse de cristais e chatarra valorados en 509 euros. En oído da política local, Compromiso por Galicia de Punxín exixe a dimisión do alcalde e do tenente de alcalde, alegando que a súa xestión é nefasta. Eladio Fernández, concelleiro de Compromiso por Galicia, presentou unha moción para reprobar a que din é unha nefasta xestión para o interese xeral de Punxín nos 2 anos de mandato do equipo de goberno conformado polo Partido Popular e un concelleiro independente, antiguamente de Ciudadanos. As razóns que motivan esta moción están baseadas, segundo Fernández, no desprezo aos valores democráticos e a institución municipal por asegurar que é un goberno que oculta, a sabendoas, a información que ten a obriga de dar á oposición e polo absoluto desprezo na defensa do interese xeral dos veciños. O Concello de Avión implementa un novo servizo de comunicación de incidencias a través dunha aplicación móvil. Durante este mes de xullo, o Concello de Avión únese aos máis de 500 concellos que teñen a nivel nacional o servizo de Liña Verde. A través desta canle de comunicación directa, os veciños poden informar ao consistorio de defectos que detectan na localidade. Para empregar este novo servizo é necesario descargar a app Liña Verde no teléfono móvil. O usuario selecciona o concello no que desexa denunciar o incidente, así de sinxelo. O seguinte paso é achegar unha foto do incidente e observación sobre o mesmo. Unha vez enviado, o persoal do concello recibe a notificación e procede a dar solución ao incidente detectado. Outra posibilidade que ofrece é o envío de comunicacións informativas por parte do Concello a cidadáns que así o desexen. O Concello de Avión anima aos veciños da zona a usar este servizo de Liña Verde. A área de cultura do Concello do Carballiño presentou esta mañá o Festival de Habaneras, un evento xa tradicional na nosa vila que o ano pasado non se puido celebrar por mor da pandemia, pero que este ano vai a ter lugar aquí o vindeiro 31 de xullo. Enmarcado dentro do Verán Cultural 2021 e, ademais, sábado de feira, hoxe presentouse no Concello do Carballiño o Festival de Habaneras, que terá lugar o vindeiro 31 de xullo. Pois a verdad, unha gran nova que se recupere despois do anterior ano de pandemia que non fixo posible a súa celebración e que o colectivo, neste caso a Coral do Orfeón, volver a traballar, volver a afrontar este reto, porque este reto hai que dicir que non é un traballo dun día nin de dous, é un traballo de moito tempo, que se lle dedica moito tempo e ilusión, e que, polo tanto, os temos que felicitar porque un ano máis volven ter un bo cartel, volven ter un bo diseño do cartel e, sobre todo, volven a facer cultura, que é o máis importante. Animar aos veciños e veciñas a que acudan ao Festival de Habaneras, recordar que levamos feito durante este mes moitas actividades culturais que se están facendo dunha forma moi rigurosa, cumplindo as normas vixentes, a xente se está comportando de unha forma excepcional e, dende logo, a cultura é segura. E no Carballiño... O presidente da Coral do Orfeón, Rogelio Rodríguez, presentou hoxe cal será a programación do evento, que pola situación sanitaria só contará coa presenza do propio Orfeón e da Colexiata de Santiago de Compostela.
esta actividade que nos parece moi importante tanto para Carballiño como para o Orfeón. Elevar a cultura, elevar algo que todos sentimos, que é a música. Este ano, claro, é un pouco restringido debido ás circunstancias. Xa dixemos antes que temos pensado no auditorio, pero veremos o que pode pasar, que ao mellor teremos que leválo ao anfiteatro da Veracruz. É que non chova, que se vai ser tamén outro problema. Só estaremos dous coros. Estará o de a colexiata do SAR de Santiago de Compostela e nós, o Orfeón. A colexiata temos que tamén que agradecerlle o seu esforzo, porque é un grupo folclórico de canción galega, non ten no seu repertorio habaneras. Cando os invitamos a outros coros, pero, bueno, polas circunstancias este ano non existe, non veñen. Entonces, cando dixemos, mira, que este é habaneras, que non é solamente folclore, tedes que traer habaneras. E, afortunadamente, gracias ao director, que hai que agradecerlle moito, pois ensayou algunha habanera que tamén as traerá. Ademais, este ano, a homenaxe deste festival quedará na casa, rendendo homenaxe aos membros do Orfeón que faleceron nos últimos anos, entre eles o seu anterior presidente. Algo que me esquecei de dicir, este ano os homenaxeados son os fallecidos, os finados, que desgraciadamente temos un grupo moi elevado. E, sobre todo, este ano pasado, que foron tres moi significativos. Por un lado, Emilio, o director anterior, o presidente anterior, logo Nina, un soprano, tamén, e Carmen, que se fai un mes ou mes e pico. E xa anteriormente, outros cuantos que saltarán aquel día. Entón, decidimos, en vez de traer calquer de fora para ser homenaxeado, mira, temos a estes aquí un recoñecemento, porque deron todo polo Orfeón, sobre todo por Emilio, que vivía, e o Orfeón debella moito, moito, porque foi unha persoa que non só vivía por Orfeón, senón que traballaba e gastaba polo Orfeón. Hoxe, no noso espazo de entrevistas a Cotío, con María Muleiro, vai nos acompañar Raquel Piñeiro e David Quintas. Son os artífices do evento de presentación que tivo lugar este sábado no Carballiño. Raquel Piñeiro, autora do libro Albaña, presentaba a súa obra esta fin de semana no Carballiño nun evento amenizado como fío conductor pola música do grupo ourensán Guezos e polo carballiñés Isidro Vidal e con intervencións variadas, entre elas a aportación arquitectónica de Óscar Gonfer, arquitecto municipal de Maside. Hoxe, a escritora e o promotor do evento, ademais de compoñente do grupo Guezos, fan un balance moi positivo sobre este evento. Pois a verdade é que para min era a primeira vez que facía algo destas características, que me subía a un escenario realmente. Creo que dende o colexio non me subira a un escenario, e foi unha experiencia magnífica porque tivemos grandísimos colaboradores. Aínda que nos faltou moitísimo público que non puido vir por diferentes circunstancias, había moito calor, bueno, aparte do calor que fixo o sábado, que foi horrible, pero había moito cariño e había moito amor na pratea. A mí parece un evento máxico, non? O sea, desde o primeiro momento xa o que plantexa o libro xa me parece espectacular, aparte era unha historia que eu desconocía, non? E me pareceu espectacular xa, non? Pero, bueno, logo que foi todo o proceso de produción foi super bonito, levábamos un par de meses traballando, non? Nel, casi un poquinho bastante ou máis. Estamos a finais de abril, cando contactei, é verdad. A finais de abril. E claro, todo o proceso foi, pois eso, gravar os recitados, encaixalos nas cancións de Guezos, toda a parte técnica, bueno, foi bastante complexo, pero tamén moi bonito, non? Penso que o sábado foi, pois nada, o reflexo de esos 2 meses, non? De facer algo con agarimo, non? O Concello de Boborás anunciou a posta en marcha de varios cursos dentro do proxecto Mulleres Emprendedoras. O Concello de Boborás, como ano pasado, organiza actividades promovidas a través da Secretaría Xeral de Igualdade da Xunta de Galicia, coa finalidade de promover a igualdade e previr a violencia de xénero.
Para este mes de agosto propoñen 2 obradoiros, decoupage e crochet. O martes día 3, 10, 17 e 31 será o de decoupage e os luns días 9, 16 e 23 e 30 o de crochet. Ambos terán lugar no Centro Sociocultural Manuel Chamoso Lamas polas tardes. Pódense anotar gratuitamente as veciñas que queiran no teléfono 988 402 008 ou nas oficinas do Concello. As prazas están limitadas e, por suposto, con todos os protocolos fronte a COVID-19. O Concello de Ribadavia anuncia o seu programa de actividades para o mes de agosto baixo o título Cultura no Castelo. O Concello de Ribadavia continúa apostando pola programación cultural e segura durante o verán. Así, durante o mes de agosto, o Concello desenvolverá o ciclo Cultura no Castelo, con actuacións dos monologuistas Carlos Blanco e Agustín Jiménez o 12 e o 30 de agosto, respectivamente, e tamén 2 musicais, dos 80 aos 90 e o musical Tributo ao Rei León, que terán lugar o 18 e o 19 de agosto. Ademais, o 7 de agosto tamén terá lugar a primeira das visitas nocturnas teatralizadas ao Castelo. Dende o Concello apostan firmemente pola programación cultural a pesar das dificultades, aumentando o esforzo e traballo para que a cultura sexa segura. Hoxe 20 de xullo é o Día do Amigo. Esta data ten a súa orixe na famosa chegada do home á Lúa, da man do locutor argentino Enrique Ernesto Febraro, quen quería incentivar no mundo unha celebración que xirase en torno a unha virtude altruísta como a amizade sincera. Nesta data enviou unha postal a todos os seus amigos no mundo e de 1000 mensaxes respostáronlle 700. Dende entón, celébrase o Día do Amigo na Argentina, Brasil, España, Uruguai e Chile. Dous rapaces do Club Ciclista Carballiño representaron a selección galega nun campeonato que tivo lugar esta fin de semana en Madrid. 2 membros do Club Ciclista Carballiño estiveron representando a selección nos campeonatos de España en idade escolar que se disputaron na localidade madrileña de Villa del Prado esta fin de semana. Nun percorrido moi técnico e duro que se viu incrementado polas altísimas temperaturas, ambos os dous asinaron un grandísimo papel. En categoría cadete, Alex García remataba nunha fenomenal posición 42 e xa en categoría infantil, Marcos Rodríguez Nogueira remataba nunha espectacular posición 18, entrando en meta como primeiro dos 4 representantes da nosa selección. Mañá mércores no Carballiño teremos unha nova suba nas temperaturas máximas. Chegaremos aos 33 graus. As mínimas manteránse en torno aos 14 graus de temperatura. Os ceos van a estar principalmente despexados, pero alternando momentos de intervalos nubosos e claros. O día vai a estar tamén máis solleiro e caloroso no Concello de Ribadavia para mañá mércores, sobre todo pola mañá. A tarde terá algunha nube. As máximas subirán aos 33 graus e as mínimas manteránse en torno aos 15-16 graus de temperatura. O remate deste informativo, como xa lles anunciábamos hai uns minutiños, María Muleiro no seu programa de entrevistas a Cotío vai a falar sobre Feeling Albaña, o evento presentado este pasado fin de semana no Carballiño, e falará con Raquel Piñeiro e con David Quintas. Poden seguir informándose na nosa canle de Facebook, tamén na web www.badalnovas.com. Facemos agora, como sempre, o habitual repaso polas novas máis destacadas da xornada e despedímonos ata mañá. O Sergas realizou hoxe un cribado na nosa comarca con inscripción voluntaria para mozos entre os 16 e os 35 anos. O Concello de Avión implementa un novo servizo de comunicación de incidencias a través dunha aplicación móvil. A Área de Cultura do Carballiño presentou esta mañá o Festival de Habaneras, evento que se vai a celebrar o sábado día 31 de xullo. 2 rapaces do Club Ciclista Carballiño representaron a selección galega no Campeonato de España en Madrid.